Grazas, presidente. Ben é certo que se lle enviou o proxecto de lei ás organizacións sindicais e non se lle enviou un, se lle enviaron dous. Outra cousa que houbera negociación real, outra cousa que de verdade a administración se sentara coas organizacións sindicais e abrira un diálogo construtivo para chegar a un acordo. Está claro que non foi así. Por eso tamén é certo que a oposición coincidimos en moitísimas das nosas emendas porque recollimos aquelas reclamacións dos traballadores e traballadoras públicos que o Partido Popular negouse a escoitar e que negouse outra vez a escoitar cando as presenta a oposición. Polo tanto, non é certo que houbera negociación. Si o que hai é o cumplimento mínimo do que hai establecido, evidentemente, si non sería abertamente xa unha dictadura e lle sacaríamos o disfraz da democracia. Polo tanto, vostedes o disfraz sempre o empregan. Fala da devolución da paga ese do complemento específico para 2017, menudo logro. É unha débeda da administración cos traballadores e traballadoras públicos que, por certo, non é para devolver unha colaboración voluntaria dos traballadores e traballadoras públicos para sair desta crise. É un recorte que se lle impuxo aos traballadores e traballadoras públicos, como se nos impuxo a todos os cidadáns todos os recortes, sin preguntarnos en ningún momento e sin ter en conta tampouco iniciativas distintas que puderan amparar tamén a saída da crise. Pero o Partido Popular agora nos acaba de vender o gran diálogo que tuvo tamén coa oposición e hai xa de lactación en toda a administración, como non están por lei, tanto para a administración como para as empresas privadas. Pero tamén é certo que se negou a recoller outros dereitos sobre os permisos maternais e paternais que estarían ben incluso algunha das emendas presentadas polo Grupo Mixto que pretendían recoller ademais tamén por pois un pouco de pedagogía sobre a igualdade e os dereitos da muller. En canto á negociación colectiva, se invada a negociación colectiva, se impida a negociación colectiva e se poñen todas as trabas posibles por si xa eran poucas. E entón, hai artigos como 13, donde di que a administración polle unilateralmente, se non hai acordo na negociación coas centrais sindicais, impoñer as condicións laborais, ou o artigo 153 que otorga potestade a administración de incumplir os pactos coas centrais sindicais por cuestións económicas. Sin embargo, non se pode, non se lle permite os traballadores e traballadoras públicos que incumplan esos acordos cando o seu salario é unilateralmente reducido e as súas condicións laborais empeoradas e esas razóns económicas que afectan a súa vida non valen para incumplir acordos. Si falamos de outros temas como transparencia, evidentemente perdemos transparencia coa limitación da capacidade das organizacións sindicais de participar nos procesos de selección e dos empregados e empregadas públicos e tamén na facilidade e na ampliación do nomeamento de postos directivos. Polo tanto, perdemos en transparencia dentro da propia administración e perdemos en transparencia e perdemos en calidade democrática con iniciativas como a avaliación do desempeño que non hai forma de medila e que só sirve para castigar aqueles que non sean dóciles coa administración, como facilita tamén seguir coas privatizacións e introduce outra fórmula como é a discrecionalidade técnica, que está claro que o que impide é recurrir aos tribunais ante as inconsistencias ou posibles ilegalidades que realice a administración. Tamén se elimina e non se acepta pagarlle o 100% as baixas por enfermedade dos empregados e empregadas públicos, como se estar enfermo fora un luxo e non un problema de saúde. Introducen outra vez o concurso específico como unha fórmula para utilizar, aumentan o papel do concurso específico, polo tanto, volvemos a cargar e a aumentar as posibilidades de nomeamentos a dedos, limitan e niegan e se negaron a aceptar todas as emendas que iban destinadas a mellorar a atención dos maiores e dependentes a través dos permisos recollidos para a súa atención na lei, así como moitos dos permisos de maternidade que se recollían. Tamén se negan
en función tamén desa conciliación da vida laboral e familiar, a facer previa a OPE unha promoción interna que aproxime os personal público aos seus centros, aos seus fogares, senón que siguen vostedes cos itinerarios dos traballadores públicos. Introducen as retribucións diferidas para empezar a facer seguros privados de xubilación para os traballadores e traballadoras públicos. É dicir, vostedes por lei animan e din que a administración vai apostar por acabar coas prestacións por xubilacións públicas e empezan a apostar por darlle ganancias á gran banca. E xa para rematar, un gran ataque ao uso do noso idioma e o recoñecemento do noso idioma na administración. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.